Eu son Celia e quérome despedir do Ceixo lembrando os meus compañeiros e profesores. Cando rematen as fases de desescalada do confinamento polo COVID-19, apetéceme moito facer un encontro cos meus compañeiros. Ola, chámome Antonio e son de sexto curso e quérome despedir do CIP 6 lembrando todas as actividades que fixemos, os xogos, as excursións, sobre todo a de Santiago, que me encantou. Os experimentos que fixemos coa profe María José da Misión Alba, aos meus amigos, aos profes e a xente que veu a biblioteca para contarnos contos e cantar canciones. Cando rematen as fases da escalada, que é o primeiro que quero facer é ver os meus amigos e despois volver a entrenar ao fútbol na escola Val. Eu sou Lucía e quérome despedir do CEIP 6 lembrando todos os bons momentos que pasei con vos e a todos os profes do centro. Cando rematen as fases de desescalada polo confinamento do COVID-19, apetéceme volver a quedar con todos os meus amigos e viaxar e recorrer novos rincóns do mundo. Son Guillermina de sexto e quérome despedir do CEIP 6 lembrando todas as clases que demos, algunhas máis divertidas que outras, todo o que xogamos tanto nos recreos como nas clases de educación física. Fomos afortunados por todas as excursións que tuvimos, os fantásticos experimentos, visitas a museos e teatros, e estar cos compañeiros, compañeiras e profes en todas as actividades. Cando rematen as fases de desescalada do confinamento polo COVID-19, apetéceme volver a ver a todos, facer actividades como ir á playa, campamentos e viaxar. Eu sou Laura e quérome despedir do CEIP 6 lembrando todas as cousas que aprendín e as actividades tan divertidas que fixen xunto cos profes e os compañeiros. Cando rematen as fases de desescalada do confinamento polo COVID-19, apetéceme facer unha gran festa xa que teño moitas ganas de veros a todos. Eu son Ada, quérome despedir do CEIP 6 lembrando as carreiras, xogos na Biblia, as excursións do ano pasado á Coruña, os experimentos da Misión Alba, todas as visitas, os compañeiros e todos os profesores que axudáronme. Cando rematen as fases de desescalada do confinamento polo COVID-19, apetéceme ir á clase. Eu son Raúl e quérome despedir do CEIP 6 lembrando as actividades, as festas, os xogos con todo o colexio. Cando acaben as fases da desescalada, apetéceme facer unha gran festa cos meus compañeiros e compañeiras de clase. Eu son Olaya, quérome despedir do CEIP 6 lembrando todas aquelas actividades que sacaronme un sorriso e tamén de todos os profes e compañeiros que estuveronme apoiando nestes 9 anos. Cando rematen as fases de desescalada polo COVID-19, apetéceme moitísimo facer unha festa con todos os profes e compañeiros do centro para poder despedirnos dun mellor xeito. Hola, eu son Ángela e gostaríame despedirme do CEIP 6 lembrando as actividades, xogos e excursións. Cando rematen as fases de escalada do confinamento polo COVID-19, apetéceme quedar cos amigos. Karen e quero despedirme do CEIP 6 lembrando as actividades, os xogos e as excursións. Cando rematen as fases de escalada do confinamento polo COVID-19, apetéceme moito quedar cos amigos e familiares. Eu son Sandra. Quero despedirme do CEIP 6 lembrando todos os profesores que me estiveron dando clase durante estes anos e todos os momentos onde estivemos divertíndonos e aprendendo xuntos. Cando rematen as fases de desescalada do confinamento polo COVID-19, apetéceme estar cos meus amigos e coa miña familia. Eu son Manuel e quérome despedir do CEIP 6 lembrando as excursións e as festas de fin de curso. Cando remate o confinamento do COVID-19, apetecíame ver os meus amigos e volver a visitar o CEIP 6. Eu son Sabela e quérome despedir do CEIP 6 lembrando as actividades e xogos que facíamos na biblioteca e no patio. Tamén quero lembrarme dos profesores que nos axudaron a estudar e a probar. Cando terminen as fases da escalada do confinamento polo COVID-19, apetéceme xogar e estar cos meus amigos.
Eu son Débora, quérome despedir do CEIP Seixo, lembrando todo o que fixemos durante o curso. Cando remate as fases de desescalada do confinamento polo COVID-19, apetéceme visitar aos meus compañeiros. Ola, eu son Nagore, quérome despedir do CEIP Seixo lembrando as cousas boas que pasei. As festas de carnaval, magosto, fin de curso, navidade... Cando rematen as fases de escalada do confinamento polo COVID-19, apetece poder despedirme de todos os profesores facendo unha festa de despedida con meus compañeiros. Ata pronto! Eu son Nuria, de sexto, e quérome despedir do CEIP Seixo lembrando todas as actividades e todas as excursións que realizamos ao longo destes 9 anos. Tamén quero despedirme dos meus compañeiros e dos meus profesores. Cando remate a desescalada do confinamento polo COVID-19, apetéceme reunirme con todos os meus amigos e compañeiros e facer quedadas.